acepta, lo insista, o apoio da Asociación de Escritores en Lingua Galega, o Pen Club de Galicia e a Asociación Galega de Editores, chama a organizar un novo vendaval que percorra todo o mundo o día 12 de maio ás 8 da tarde. Que se faga lecturas dos textos de Lois sobre Lois, música, performance, teatro, e se poder desarrollar ou contribuir calquera acto institucional ou personal en calquer lugar, bar, praza, monte, praia, recinto cultural, calquera outro sitio, para ese día e a esa hora, fai, hoxe, a 6 da tarde, o van a facer en todos os sitios onde hai galegos no mundo, galegos que estén interesados na cultura e na poesía, estarán todos lendo este manifesto que Lois Pereiro fixo. E Lois Pereiro dice, nesta proposta de escaleta Bento Lois, 12 de maio de 2011. Lectura do manifesto loisista. E dice Lois. Loita, furia, humor. Amén. Vivimos malos tempos para a reflexión e a resistencia neste imperio zombi de Microsoft mental. E de que parte estaba eu? Da parte dos que intentan, de algún xeito, non contribuir a que esa roda opresiva e maldita, unha historia da infamia que xa non nos permite sinxeros, continue a xirar eternamente, perpetuando cun cíclico cambio de papéis de amos ou escravos a mesma situación ata que a terra estoupe de noxo e perversión, farta de nós. Se alguén non o sabía xa, é que estaba cedo. Non queremos ter amos. Pode que xa nos atopemos a poucos metros da nosa extinción. Pero o sentido do humor pervivirá sempre. E o sentido crítico deixa un rastro detrás con mans, sen elas, con miolos no cráneo ou espallados polo chan. Volveremos á terra e aos outros elementos primordiais, como decía Zeca Afonso. Camaradas de armas dos catro elementos. Agora, aínda teño liberdade de opción para exiliar o meu espírito no Ártico, en Asia ou no Nepal. E teño permiso para que nada humano me sexa alleo. Por iso, podo decidir militar na miña propia lingua. Porque me peta e quero e dame a gana. Moitas culturas crúzanse no meu espírito e no meu corazón non hai fronteiras. Ninguén me pediu nunca ser máis crítico e sarcástico co que eu sinto máis meu, propio e herdado. Se me permite seguir axudando a defensa que non procura dominar nin agredir, seguirá a ser unha loita compartida por mí, da tropa dos vencidos. Terra, lingua, cultura, direito á diferencia, mente aberta ao mundo e nada máis. Defendámonos logo caladamente, con furia ou con humor tibetano, pero non transixamos cunha soia agresión máis. Sempre haberá novas vías para resistir, para opoñernos e non ser sumisos, como a estrategia humilde e provocadora de Bartle Levy, o gris e lúcido escribinte de Melville, que para non someterse sin máis ás ordes arbitrarias, dicía simplemente, sin ir, pero teimosamente, dicía, preferiría non facer. A reflexión, as ideas, a creación ou as palabras, a arte e a cultura é sempre o que me salva da tentación da morte e me anima a reiniciar. A verdadeira poesía nun camino, por ferinte que sexa, quen crea algo sen intencións perversas é inocente da súa posible perversión. Bernard, Bethge, Fioran, Genet, Celan, Valente, Schopenhauer, Pong, Carver, Poe, tiñan razón, temos razón. E tiñan razón Yeats, Dylan Thomas, Eliot, Joyce, Homero, Dante. Temos razón tamén a un tempo, como todos os atormentados ou felices pintores da beleza e das tebras que cohabitan comigo o meu cerebro, discutindo sin pausa dentro da miña alma. E a verdade é que, como dixo Bernard, na miña vida nunca vi máis que tolos e enfermos. E tamén dixo María Cosa, morrer é ben doado, vivir é o difícil. E dixo Valente, vivir é fácil, arduo sobrevivir ao vivido. O obxectivo a ser sempre un universo que se expande. A dor, a escuridade,
O mal tamén existe por nós e contra nós, pero axudan a que a beleza e o placer sexan aínda máis brillantes. Por iso non debemos evitar, para forrar no sufrimento, a parte máis escura en cada cousa, porque produce a lucidez e o horror de seu conhecemento. Aprender é unha victoria, duvidar é unha loita continua, e a crítica nunca hai que desterrar. Porque se non hai dogmas nin bandeiras que nos guíen, estamos obrigados a escoller as cousas e as ideas máis dignas do noso nivel de ética e de sinestar. Sin o inxenuo optimismo escarmentado e sin o pesimismo opaco e ben alimentado que nos deteña e nos permita unha indiferente neutralidade falsa. Xa non imos ser cómplices do que nos indigne ou nos avergoña. Nada é inmutable, todo se transforma. Amén. Epitafio tras la tumba, un pensamiento que nos ayuda a faltar.